Bos días, alumnos. Na clase de hoxe imos falar sobre o matemático Rodríguez. Pedro Xosé Rodríguez González, máis coñecido como Matemático Rodríguez ou o Matemático de Vermés, naceu en 1770, en Vermés, Lalín. Foi matemático, astrónomo, político e as súas achegas máis importantes foron a colaboración na medición xeodésica do meridiano de París para a creación do metro no sistema métrico decimal e a demostración empírica de que a teoría de Newton do achatamento da Terra polos polos era certa. Podería falarnos un pouco máis sobre o matemático Rodríguez? Agora vou vos por un vídeo que vos explicará mellor a súa vida. Pedro Xosé Rodríguez González, o matemático Rodríguez, naceu en Vermés o 25 de outubro de 1770 nunha familia labrega. Realizou os seus primeiros estudos en Monforte, Lugo, e ingresou en 1787 no Colexio de San Xerónimo, en Santiago de Compostela, onde conseguiu os graus de bachiller en Filosofía e Teoloxía. Durante o curso 1798-1799 exerceu como catedrático suplente de Matemáticas na Facultade de Medicina da Universidade de Santiago de Compostela. Trasladouse a París en 1803, onde estudou astronomía e matemáticas, ademais de coñecer a importantes científicos da época. En 1806 foi nomeado polo goberno español para colaborar na medición do arco do meridiano de París xunto cos científicos franceses Biot e Arago. A misión pretendía prolongar a medición desde Barcelona ata Formentera para determinar o metro como base do sistema internacional de medidas. En 1809, Rodríguez trasladouse a Inglaterra, onde realizou cálculos e estudou a forma dos meridianos co que demostrou que a Terra era achatada polos polos, como defendía a teoría de Newton. Desplazouse a Alemaña en 1814, onde ampliou os seus coñecementos de mineraloxía e cristalografía. Ao seu regreso a España, durante o trienio liberal, foi elixido deputado, pero tras a volta do absolutismo foi destituído e brevemente exiliado. Faleceu o 30 de setembro de 1824 en Santiago. Como acabades de ver no vídeo, o matemático de Vermés foi un gran persoeiro das matemáticas. De deberes investigado un pouco máis sobre el e o seguinte día expoñerémolo na clase. O matemático Rodríguez é unha figura clave para a historia da ciencia en Galicia. En 2024 foi recoñecido como Científico Galego do Ano pola Real Academia Galega de Ciencias, no bicentenario da súa morte.